Arrancamos este termómetro pondo o foco de novo nos ataques de lobo que están preocupando en moitas ganderías. Sempre ocurriron, pero últimamente están máis alerta porque a cadencia entre eles está a ser cada vez menor. O rural quere saír das fauces do lobo. As granxas convertéronse na diana dos ataques dun depredador que está a facerlle a vida imposible ao gando. As vacas, ovellas e cabras galegas son unha presa fácil e están no menú deste carnívoro. Nas últimas semanas, as alertas pola incursión do animal déronse por toda a xeografía de Galicia. No concello coruñés de Rois, o lobo deixou un regueiro de polo menos 5 ovellas e cabras mortas, mentres que no Pino contan por dúcias as perdas que está a causar na súa cabana gandeira. Na provincia de Ourense tamén sofren o cerco do depredador. En San Amaro tomou unha con 7 ovellas dun veciño hai só unha semana. Os gandeiros do Macizo Central tamén padecen os ataques do cánido. Con todo, a zona quente do lobo en Galicia é o norte de Lugo. No último mes rexistráronse numerosos incidentes cun carnívoro que xa non lle temen nin os mastíns. No Vicedo chegou a matar 2 cans gardiáns. Ademais, é voraz. Na Pastoriza deixou 7 tenreiros mortos nunha soa madrugada. Sen saír do norte, tamén atacou a granxa Escola Velelle, en Neda. Os ponis son a estrela para os nenos que van de visita, pero o lobo acabou coa vida dun deles e deixou ferido a outro. Só contando os ataques deste listado, o lobo acabou coa vida de 54 animais. Os gandeiros observan o monte cada vez con máis medo e no agro fanse unha pregunta: ata cando durará este asedio? Pois 13 e 12 minutos imos a situarnos precisamente nesa granxa de Neda, na Coruña, onde o lobo protagonizou un destes ataques matando a un dos ponis que hai nesa granxa, maila que está protexida por unha valla electrificada que non freou a estes animais, Rocío. Dende logo que sí, bo día Rocío, bo día a todos que nos venden da casa. Nos viñemos aquí a Granxa Escola de Velelle a tomar que a temperatura a estes ataques constantes que estamos a constatar por parte do lobo. Bo día Fernando, como estás? Hola, bon día. Bueno, pois disgustado. Con medo no corpo aínda, non? Sí, hai que a incertidume de que aínda que temos todo pechado e tal, non poida volver a pasar, claro, porque pasou nunha zona que de feito tiñamos con fío de pastor e con malla. Estamos con Fernando, que é o propietario desta Granxa Escola, e con Susi, que é unha das ponis que conseguiu escapar deste ataque. Sí, eran 3, os outros 2 botáronse contra o fío, romperon e lograron chegar ás cuadras e, bueno, quedáronse co que mataron, claro. Pese a iso, vemos que Susi, compañeiro, podes dar aquí plano, está malferida. Sí, pensamos que, bueno, outro colleron de feito pola parte de atrás, por un anca, esta pensamos que lle botaron a boca aí nunha das patas e logrou liberarse e chegar ás cuadras e, claro, quedáronse obviamente co que mataron. Pero isto xa pasara algunha vez máis aquí? No, bueno, pasara aí antes do Brao mataron 4 cabras aquí a un veciño que é lindante. Os de medio ambiente dixeron que sí, que por as huellas eso que había sido un ataque de lobo. Pero, bueno, pensamos que fora unha cousa moi esporádica, que viñeran, pois non sabemos onde, porque é verdade que din que fan todos os días moitos kilómetros para desplazarse, pero, bueno, volveuse a repetir, ora xa é recurrente, porque saben, claro, que aquí hai un montón de animais. E ben, compañeiros, que estamos en unha zoa repleta de casas, estamos rodeados porque o ataque foi aquí, Fernando. Sí, foi aquí. O sea, onde estades esta a pista, ali está o cercado, estamos nada a 800 metros do concello de Neda, sí, é aquilo que se ve ao fondo en Narón, o sea que non pode ser unha zona máis urbana. E como dicías, os ponis viven en semiliberdade e esa noite, como facían a boa noite, quedaron fora. Sí, eles teñen as súas cuadras, pero cando temos así bo tempo e tal, os deixamos solos porque teñen un galpón con erva seca, poden entrar, sair e claro, están moito máis cómodos. Sabes, que estando pechados na cuadra, que a máis obrigate a movelos, para que teñan, sabes, para que se poidan... Moitas grazas por atendernos. Estamos tamén con Pedro, que é un cazador daqui da zoa. Bo día, Pedro. Ti tamén sentiches algúns destes ataques, non, do lobo? Sí, eu personalmente tuve 2.
As cabras que tiña matounas en 2 ocasións. Incluso contigo diante? Bueno, diante exactamente non, a 50 metros, e matouna, o sea, os cás ladraban eso, pero que menos pensei que sería o lobo, estaba a 50 metros de min, pensei que serían os xabariles que andaban pola zona, que é unha zona que suelen baixar bastante, e non lle din importancia, claro, cando salín, pois xa faltaba a mitad da cabra, estaba comida da parte de mitad para atrás. Un testimonio, desde logo, aterrador. Xa ven vostedes, o lobo perdeulle o medo aos humanos, tamén lle perdeu o medo aos animais, aos mastíns, e incluso ataca a escasos metros de onde estamos nós. Grazas, Rocío, por esas testemunhas. Bueno, o certo é que ante o cariz que está tomando a situación, a propia Comisión Europea puso en riba da mesa a posibilidade dunha nova normativa que, de entrar en vigor, Bernardo, se finalmente se aproba, que supondría? A Unión Europea pide que se volva a revisar o estatus do lobo, se rebaixa ou non a súa protección. Isto xa fracasou en 3 ocasións anteriores. Desta volta, Irlanda e España votaron en contra, pero de aceptarse este debate sería no vindeiro mes de decembro e habería que decidir se o estatus do lobo pasa de estritamente protegido ou protegido a secas. E isto que conlevaría? Na categoría de estritamente protegido non se podería cazar lobo baixo ningún concepto. Na categoría de protegido a secas, a caza estaría limitada. Podería cazarse, pero habería prohibicións temporais de caza para que se recupere a poboación do lobo. Iso sí, a poboación do lobo ten que estar asegurada. Quero dicir con isto, ten que haber exemplares de lobo. O proceso é longo, ollo, porque aínda que Europa aprobe rebaixar esta protección do lobo, en España temos unha normativa propia, que iso sí é máis protectora que esta a nivel europeo. Claro, Bernardo, moitas grazas por situarnos neste debate, porque o que chama atención aquí, Hugo, é que temos nos aquí, por exemplo, en Galicia, esta problemática tan acusada, sen embargo, España votou en minoría aí en Europa, en Bruselas, contra esta medida. Como interpretas? Claro, isto é o chamativo, non? Que sendo España un dos países máis afectados, non, polos ataques do lobo, pois que precisamente fora España quen en minoría no conxunto, digamos, da Comisión Europea, pois votara en contra de rebaixar a protección e, por tanto, permitir que de forma moi limitada se poda chegar a cazar o lobo. Onde logo estamos ante unha situación, ante unha cuestión moi sensible. En primeiro lugar, apoio máximo aos gandeiros, pois estamos a falar da súa materia prima, que se están vendo afectados por parte dos lobos a súa materia prima, non? Pero, dende logo, aquí hai que tomar unha decisión. Está claro, en unha situación xa insostible, non? Co cal, bueno, pois veremos que ocurre, pero moitos expertos falan de que a única forma xa de ir contendo, digamos, o lobo é limitando, ainda que sexa, ou permitindo... Que pase de estrictamente protegida, que non se pode cazar lobos baixo ningún concepto, a só protegida, que en algúns casos. Gloria. A convivencia é difícil porque o lobo está na súa genética matar. Claro. E para convivir con eles, pois tenemos que buscar os seres humanos algunha maneira de que eles non ataquen a este gando que nós queremos que viva en liberdade, por chamarlle de alguna maneira. Porque cando non sexa en liberdade, obviamente van a atacar. O que non pode ser é que o gandeiro este desprotegido. Non sei, algo que me falta por saber, e sinto moito non ter a resposta ahora mismo, é se os seguros cubren estas perdas ou dependen únicamente das axudas das administracións cando suceden este tipo de cousas. Aquí os gandeiros, o que nos contaron máis dunha vez, é que cando sofren un ataque teñen que chamar por teléfono, teñen que corroborar, non mover esa peste. Sí, claro. E corroborar que foi un ataque para percibir esa axuda por animais domésticos. O que non sei é se eles están conformes ou non con esa axuda que se lles está dando. Bueno, outro día, por exemplo, queixábanse de que certa raza de cans que les consideraban como guardiáns non estaba incluída, claro, dentro destas axudas de animais domésticos. Claro, é que é un debate moi complexo. Pois iso é o que haberá que ir solucionando. É un debate complexo, pero eu creo que responde tamén un pouco sempre ao mesmo, non? O descoidado do rural cada vez máis, e esa tendencia a non ter unhas normativas acordes ao que precisamos. O que vai evolucionando. Fai pouco falábamos do xabaril, tamén completamente descontrolado, agora falamos do lobo,
creo que son debates perdón. diferentes, pero que van de seguiremos a darlle a benvida a alguén de Unións Agrarias que nos vai seguro que a responder a todas estas preguntas que nos surden aquí. María, ti como ves este asunto? A ver, a xente que somos da aldea, que temos animales na casa, aínda que nos axuden económicamente, o dolor que sentimos nós polas nosas redes, Eso é polas impepinable. nosas reses, eso non ten precio, porque os coidamos con tanto cariño, convivimos con eles, criámolos, entón, por moita axuda económica. Podemos poñer vallas eléctricas para botar o lobo para atrás, podemos facer moitas cousas, pero nunca se chegou tanto, 800 metros, nós tuvemos toda a vida, pero que che maten os cuchos tan pequeniños, tan cerca da túa casa. Eu estou a favor de proteger o lobo, pero ao mellor en outras zonas, no Caurel, en zonas onde non nos faga daño, porque temos que vivir, é o noso medio de vida. O que non podemos aceptar é que, por vivir o lobo, nós perdamos o noso medio de vida. Pois imos a preguntar a ver como ve Jacobo Feijó, ele é responsable de desenvolvemento rural de Unións Agrarias. Que tal? Moi bons días, Jacobo. Bos días. Bueno, non sei se estabas escoitando aquí o debate que tiñamos na mesa onde, bueno, pois se puñan por riba varias ideas, por exemplo, que me parece moi interesante o que dice a Gloria, vamos a ver, sempre houbo ataques de lobo, o que nos gustaría saber é, agora mesmo, que estades a presenciar que vos alerta? É dicir, en que está cambiando a situación, se que está cambiando de algún xeito, Jacobo? Vale. Eu quería empezar dicindo que no rural ninguén quere ni a eliminación, ni exterminio do lobo, ni nada polo estilo. O que queremos é unha convivencia co lobo. Entonces, esta convivencia cambia en función dos tempos, en función do manexo do gando, en función de parámetros que están en constante evolución. Non sei que chamamos a atención en determinados casos, como foi este que comentabades un pouco de pasada, do tema dos mastíns, por exemplo, no Vicedo, comprobamos que en moi poucas semanas hubo 3 mortes de mastíns. E nos parece un comportamento moi peculiar dunha determinada manada, non? Un comportamento que refleja, a máis estes ataques ao lado das casas, unha posibilidade de risco real que podía escalar incluso e ir a maiores, non? Entón, isto nos dá unha idea de que temos que ter unha normativa o suficientemente flexible para que, cando se dan circunstancias extraordinarias que parecen que determinados acosos reiterados a explotacións ou este tema dos mastíns ou que pode haber peligro para as persoas, temos que ter ferramentas para intervenir. E iso que lle pedimos un pouco á legislación, que teña esa flexibilidade para que podamos enfrontar os casos puntuales e darles unha salida dentro da lei. É dicir, que vos o que notades, non sei se é un incremento dos casos ou máis ben un cambio no comportamento das manadas. Sí, hai un cambio evidente no comportamento das manadas no sentido que iba desapuntando que claro, ou non haber esa presión que podía haber antes, con batidas, por exemplo, que normalmente moitas veces ni siquiera acababan coa caza dun lobo, pero que sí lles metía ese medo, os alonsaba do ser humano, esa distancia sana que ten que haber entre o depredador e o ser humano se está rompendo. Estamos vendo que cada vez que é literal, hai mortes de ovellas e mortes de cans que están no mesmo na porta das casas. E estos son comportamentos que temos que tomar en serio para que non vayan a máis e temos que ter, insisto, esas ferramentas para xestionar estes casos puntuais. Gloria. Bueno, vamos a ver. O lobo á porta da casa foi toda a vida. Eu convivín con, non son de pobo, porque nací en Ourense, que non pobo, é unha cidade grande, insisto, pero o lobo viña á porta. E sí que comía os animais. Foi toda a vida. Eu creo que o lobo sigue facendo o que fixo sempre. Entonces, agora temos grandes explotacións, é verdade que moi cerca de núcleos urbanos, bueno, haberá que ver que solución lle damos a isto. Porque os gandeiros fan unhas inversións e viven deso, para vivir deso. O que non pode ser é que asuman eles únicamente esta historia, estas perdas. O sea, de alguna maneira haberá que axudarlle. De entrada, non sei, o goberno central pode nos ir dando todo o que nos debe desde hai uns cantos anos para precisamente este tema. Jacobo. Efectivamente, o tema do lobo plantea un desafío a moito tipo de explotación, sobre todo aquelas que manexan o gando en extensivo ou en ecolóxico, que están os animales máis tempo fora, e especialmente tamén o cabalo galego, porque ademais o cabalo
ten unha característica que non podes utilizar mastíns para defensa porque non se integra con ese tipo de gando. Entonces, temos que ter recursos para medidas preventivas, para poñerlle difícil o lobo que acceda ao gando. Temos que ser conscientes de que iso implica unha subida de costes, porque non é só poner unhas vallas ou un pastor eléctrico ou ter os mastíns, tamén hai que ir máis veces a ver o gando ao monte, tamén hai que ter unhas instalacións para os partos, toda unha serie de circunstancias de manexo que incrementan os costes con respecto ás zonas onde non existe o lobo, e iso hai que compensar. E despois xa hai que ter recursos para indemnizar con precios xustos, que se correspondan co prezo real do gando cando se dan esas víctimas polo ataque do lobo nas reses, e esas axudas teñen que ser tamén áxiles, non poden tardar meses, non poden tardar anos. Entonces, se nos movemos entre estes parámetros, ter ferramentas de xestión para intervenciones puntuales cando hai un risco elevado en determinadas zonas, medidas preventivas, cartos para indemnizacións, precios xustos e axudas áxiles, empezaremos a ver un poquinho a luz de que é o que temos que facer para garantir esa convivencia do lobo co gando, que é o que todos buscamos no rural, esa convivencia. Unha última pregunta, porque quero falar con Gloria, unha das afectadas. Gloria, querías preguntar, non? Sí, os seguros agrarios cubrenlle de alguna maneira estas perdas aos gandeiros? Sí, hai tanto posibilidade de seguros agrarios como de recurrir ás axudas da comunidade autónoma. O que non che deixan é cobrar dúas veces pola mesma Claro, empresa. o que é subvencionable... Efectivamente. O que é asegurable non é subvencionable, eso está claro. Pois, se vos parece, Jacobo, non te vayas, porque quero incorporar aquí a conversa a Gloria Evia, que precisamente ela traballa na granxa que acabamos de visitar con Rocío Padín, que sufriu ese ataque no que morreu un poni. Gloria traballa nesa granxa coidando a estes animais. Que tal, Gloria? Moi bons días. Hola, bons días. Que tal? Bueno, estábamos aquí tendo un debate sobre que facer, non? Que ferramentas podedes ter os que traballades aí no campo para protexervos contra estos ataques. Non sei, Gloria, vos que estades sobre o terreo e que sodes os que mellor o coñecedes, que credes que pode ser eficaz neste momento? Perdón, non escoitei. Gloria, que medidas pensas que poden ser eficaces neste momento para paliar esta situación que estades a ter, de ataques? Bueno, pois a única medida que vemos posible é que haya un control do número de lobos que hai. Bueno, o que falabades fai un momento que fora posible ter unhas batidas en certas situacións e demais, porque, bueno, nos máis medidas non podemos ter, temos todo cercado, con malla ganadeira, con pastor eléctrico, bueno, entran igual. Perico, non, Hugo, querías preguntarlle algo a Jacobo antes, non? Sí, bueno, pero en xeral tamén eu podo preguntar a ela, non? Eu creo que aquí hai dúas claves, non? Un está o tema da perda do medo do lobo, non sei ata que punto isto é unha cuestión moi recurrente, hasta que punto se teme incluso ata que poda atacar as persoas. Iso tamén creo que é un dato clave. E segundo está a burocracia, non? A lentitude das axudas que estamos a falar antes, dende que se piden as subvencións ata que chegan, non? Non sei se nos poden ampliar un pouco máis de información, porque creo que isto tamén, a axilizar, non, as axudas, eu creo que é unha das claves tamén do asunto. Bueno, no noso caso, o tema das axudas, realmente non sabemos, acabanos de ocorrer e non sabemos a rapidez ou coa que va a funcionar o tema ou non, pero no noso caso a axuda non nos sirve para nada. Quero dicir, para nós o poni que nos mataron non é un trozo de carne que nos poidan pagar simplemente, é moito máis. É unha ferramenta de traballo cos nenos que tardamos moitos anos en formar, que se lle ten moito cariño, e bueno, a axuda económica que nos poidan dar, que por suposto non va a cubrir o valor do poni, non nos sirve de consuelo. Pois, Gloria, moitas grazas por transmitirnos, non, este sentir dende as explotacións.
unha aperta dende o termómetro. E volvo contigo, Jacobo, porque claro, xa outro día aquí falábamos da eficacia que poden ter estas batidas, pero claro, eso sobre o terreo como se implementa, porque claro, tampouco poden ser indiscriminadas. No caso no que esta normativa en decembro, tras ese debate na comisión, salga adiante. Como se deben facer esas batidas? Sí, bueno, é que non falamos únicamente de batidas, digamos, unha batida é unha acción de caza extraordinaria na que se, digamos, vas a buscar unha manada, pero non é selectiva. Tamén hai a posibilidade do que se chaman as esperas. As esperas é ir a batir un animal en concreto que houve unha investigación por parte dun equipo, por parte dos técnicos, e nos din, bueno, pois en esta zona, esta manada, ten este comportamento de risco porque hai este macho alfa que non sei que, ou esta nai que está criando estes cachorros con un comportamento que tende a non a ir a pezas, digamos, de xabaríns, de caza ou salvaxes, senón a gando. E en función dese análisis concreto, que ao que temos que ir a esa xestión, porque estamos nun novo tempo co tema do lespre, hai que ir a xestión, en función dese análisis concreto se podían plantear accións moi selectivas, sempre planteadas e guiadas por especialistas, que non ten que ser unha batida, xa digo, pode ser unha espera, pode ser acechar e abatir un animal concreto, e temos que ir a esas intervencións quirúrxicas que son posibles incluso dentro do marco legal que temos do lespre, porque o que non se permite, digamos, é a caza cinesética, a caza dos tecores, das sociedades de caza, pero sí incluso o lespre abre a porta para cando se intentaron xa outros recursos e se ve que non funcionan e hai situacións de acoso reiterado a explotacións ou que poden escalar de risco para as persoas, se podan facer estas intervencións quirúrxicas selectivas que para nada van en contra das poblacións de lobo, que non olvidemos que hai máis lobos en Galicia que en toda Francia ou toda Escandinavia, nos dá unha idea de que teñen que ser situacións distintas dentro da Unión Europea, e temos que ir a esa flexibilidade, a esa xestión que nos permita esas intervencións que para nada comprometen as poblacións de lobo, pero que facilitaría moito a convivencia en determinados casos. María, non sei se queres apuntar algo. Eu quería preguntar se ao mellor sería efectivo, pois, por exemplo, non matar, pero asustar con tiros de escopeta, porque como leválos fora da nosa zona, porque nós, por exemplo, que tamén temos rutas de sendeirismo ou imos polas pistas a andar, a miña nai agora e as miñas tías, pois teñen medo para ir dar un paseo, porque din, non imos por aí que hai lobos. Entonces, un pouco apartalos da nosa zona. Eu non digo matar, pero si funcionaría o tema de uns tiros ao aire a menudo para poder alonxalos da nosa aldea, por exemplo, da nosa comarca. Si eso funciona, eu ademais teño permiso, pertenencia, guía de pertenencia... Cousa que quedou clara neste programa. Exactamente. Outra cousa non, pero botada para diante. Vamos. Bueno, era un pouco tamén o efecto positivo que teñen as batidas, cando moitas veces non se abatía un animal, pero, sin embargo, sí se facía un efecto de retirar unha determinada manada conflictiva de unha determinada zona para que se desplazara a outra, onde tivera, xa non predara tanto no gando, etc. O sea que iso, digamos que sí, era algo que se podía facer coas batidas. Tamén se podían explorar outras cousas dentro da xestión, como pode ser a alimentación disuasoria, non? En determinadas épocas de ano, tamén, baixo estrita supervisión técnica, se podería facilitar alimento, carroñas, como se facía antes nas aldeas, pero adaptado ao século XX, que se prohibiu, por certo, a raíz das vacas tolas, pero se podía retomar isto baixo unha supervisión técnica para determinadas zonas, determinados momentos, que esa alimentación supletoria que tivera o lobo non lle obligara a predar sobre o gando doméstico. É dicir, que ferramentas temos, pero estamos nun novo tempo e hai que aplicarse na xestión. Pois, Jacobo, moitas grazas por darnos todas estas claves hoxe no termómetro. Ata outro día.